Domingo, 11:42, Taberna do Níscaro. A ruta de viños de Brandán comeza coa tapa de touciño enrolado da Taberna do Níscaro. O local mantivo o seu aspecto orixinal tanto como o paso dos anos llo permitira. As paredes brancas tornaran amarelas sen que ninguén se decatase. A barra fora coleccionando buratos que, sen facerlle perder a súa beleza, deronlle encanto á madeira. As banquetas eran de varios tipos, mas case todas coxeaban de algunha pata. Era un bar que cumpría 2 décadas e que nunca fora modernizado. Torres e Parra entraron cun sorriso e foron saudados con outro pola taberneira. «E que fai aquí a miña parella favorita a estas horas?» preguntou a muller coas mans nas cadeiras. «Non será por mor do corpo que atoparon no regato?» «Carallo, Susanita, pareces o New York Times!» «Bueno, home, bueno, e logo que pensabas? Que ia quedar en segredo? Que o topou o home de Encarna, Xa. En canto volveu para a casa xa o sabía a parroquia, e antes de cear o concello enteiro. Entón que? Que tomades?» «Ponme un Nestí, que aínda nos quedan uns paseos. A ver logo. E ti que, guapa, outro?» «Ponme unha tila que falta me fai.» «Claro, muller, claro.» A taberneira deu a volta e comezou a preparar as bebidas. «E logo, dache moito a lata o lacazán este?» «Abonda, sí», respondeu Parra cun sorriso. «Oiche, Susanita, queriamos preguntarche por Noa Gaiteiro. Ti sabes algo?» «O que sabe todo o mundo. Drogas e moito baile.» «Xa. A ver, é certo que ultimamente se lle vía peor.» «Peor como?» «Pois peor, rapariga, peor.» Nese momento a conversa detívose mentras a taberneira quentaba a auga que logo empregaría para preparar a tila da xente Parra. Unha vez que o papeliño que traía a bolsiña de infusión penduraba da cunca e esta fumeaba como o inferno, colocouno na barra. Sopralle con coidadiño. «Entón paréceche que...» «Un momentiño», cortou na Susanita antes de se afastar cara ao final da barra. A taberneira abriu unha das neveiras, situadas baixo o mostrador, e pechouna de novo cun golpe sen extraer nada dela. De seguido, xirou o corpo 180 grados e agachouse ata descender. «Ah! Aí estabas condenado!» Cun rápido movimento, a muller ergueuse e, sen frear o paso, alcanzou un vaso de tubo para deterse diante do axente Torres. «Haslle querer unha pedriña de xeo, ben sei?» O comentario era retórico, porque antes de que o mozo respondese, xa tiña o vaso co xeo e o Nestí dentro. «Deume que facer atopalo. Non teño moitos clientes tan formais como a vos», riu a taberneira, «e os poucos que veñen só toman o café.» Torres deulle un grolo ao seu refrixerio mentres Parra lle sopraba a súa cunca. Susanita apoiouse sobre a barra e deixou caer o peso do seu corpo. «Por aquí non viña moito, sabes? Eu todo sei de oídas. Non obstante, falando de oír, oín que non dormía moito ao quente. Polo menos esta última tempada, xa che digo. Iso díxome o Pepe do Fidalgo que pasou por aquí hai un pouco. Dixéronlle que andaba sempre ata arriba de droga que morrera dunha sobredose.» «Iso lle dixeron?» «Sí, é que dormía nalgún portal por aí na zona vella. Debía sair ata as tantas e logo ser incapaz de chegar á casa.» «Teríame xeito, sí.» Bailaba moito, que sempre era a última persoa en marchar das verbenas. Eu, como a esas cousas non podo ir, pois tampouco che sei se é verdade ou non.» «E ti sabes por onde se movía?» «Penso que andaba moito pola zona vella. Xa sabedes vos que a droga anda máis polos pubs que polos bares.» De súpeto abriuse a porta da entrada. Unha muller xuxeitábaa medio aberta sen acabar de entrar. «Lolita!» escoitouselle berrar á señora. A través dun amplo cristal víase como outra vella empurraba un carriño da compra estampado. Polo abultado que estaba, descifrábase que lle daba o uso correspondente, aínda que polo moito que se apoiaba nel, podíase entender como se fose tamén o seu andador. «Que che pido?» berrou novamente. «Lolita!» A vella avanzaba con calma, vixiando onde poñía os pés. Cada vez que a compañeira braceaba e berraba o seu nome, a vella detíñase e erguía a cabeza para mirar cara a ela.
Sen dar resposta, volvía a dirixir a mirada á perigosa beirarrúa e continuaba co seu paso devagar. «Susanita!», berrou Maripili suxeitando a porta. «A min podes ir facendo un café». «Un café ben saboroso para a súa dama», exclamou Susanita deixando os axentes e poñéndolle a atención á máquina do café. Entretanto, Lolita foi chegando á porta. Maripili, facendo forza co corpo, abriuna un pouco máis. Fixo oco para que a súa irmá pasase co carriño e Lolita elevou as rodas dianteiras para logo impulsalo con enerxía. Despois deixou que a inercia o deslizase ata o medio da taberna. A porta pechou dun golpe e Maripili tomou asento nunha das mesas. Lolita aparcou o seu carriño xunto á parede máis próxima á mesa escollida, sacou o seu pano azul, pousouno sobre a madeira e tamén sentou. «Pasou por aquí o fidalguiño?» «Pasou», confirmouno a taberneira, que ademais do café traía un paquete consigo. «E deixou isto para ti». «E non nos esperou para que o invitásemos a un café». «Dixo que levaba presa. Outro día xa o pillas». «Se o pobre ten sorte, non», murmurou Lolita. «Cala ti, e pide xa dunha vez». «Ponme unha tónica, Susanita. Cun chorriño de auga, sí», sorriu. A cara de Maripili mostraba unha clara desaprobación, disparando unha mirada de recriminación cara a súa irmá. Lolita volveu rir, sen darlle máis importancia. A taberneira, xa tras o mostrador, dispúxose a preparar a bebida demandada. O chorriño de auga resultou ser xenebra, mais ninguén fixo referencia ao tema. «Pois pedinlle a Pepe que me trouxese uns botóns de Lugo. Desde que pechou a mercería de Concha en paz descanse, parece que non se pode remendar a roupa vella. Con esta xente nova, todo é comprar. Caeche un botón e ala ao centro comercial a por máis trapos. Case parece que unha se teña que avergoñar por non estrear modelo cada domingo». Ao tempo que a servía, Susanita escoitaba e baneaba a cabeza mostrando que prestaba atención. «Aquí tes, Lolita, o teu refresco», dixo ao pousar o vaso de tubo en fronte á vella. A clienta chiscoulle o ollo en agradecemento. Naquel momento, Maripili agarrou a taberneira polo pulso e non lle permitiu moverse. «Oiches, Susanita», bisbou a vella agochándose tras a taberneira onde os axentes non habían. «E sábese algo do tema?» «Pouco. Non soltan prenda, Bueno, tanto ten. O caso está claro. Quen se aparta do camiño de Deus, así acaba». Torres e Parra decatáronse rapidamente do que estaba a correr. «Gustoume moito neste de reserva que tes aí. Xa volveremos a tomar outro». «Moi ben, rapaciños. E se tedes tempo, dade unha volta pola Rúa do Progreso». Os axentes despedíronse cun aceno e continuaron co seu día. «Esa é a Rúa dos Clubes, non?», preguntou Maripili, sen soltarlle o brazo. «Sí, Maripili. Andábache moito por alí, ou? Xa me dixo Encarna que era un tema de drogas. A xente nova non ten un respeto. A vergoña que unha cousa así trae sobre a memoria de seus pais. Eu non che coñecín moito a inglesa, mas se sei que era unha muller orgullosa. Iso non lle iba a facer unha gracia. E o gaiteiro tampouco». «A inglesa e o gaiteiro tamén che tiñan os seus vicios», cortou na Lolita. «O que pasa é que ti naquela época andabas a outras cousas». «Ou os disimulaban máis», engadiu a taberneira. «Por iso mesmo digo, Susanita», explicoulle a vella. «Todos os temos, verdade? Pero unha cousa é ter vicios e outra moi distinta é andar a expoñer publicamente esas intimidades». «Os tempos cambian», dixo a muller tratando de liberarse. «Hai que entender a estas novas xeracións como a nós non nos quixeron comprender». Ademais, continuou Maripili mirando cara a súa irmá desta vez, seus pais ían á misa cando había que ir. Sen ir á misa non te podes confesar e sen confesarte... Bueno, suspirou finalmente ceibando a taberneira. Deus ten a súa paciencia, digo eu. Domingo, 12:15, edificio San Ignacio.
O inspector Gandoi e a xente Casedo petaban unha vez máis á porta de Roque Touceiro sen obter resposta. A xente, vostede de verdade cree que se peta máis forte vai conseguir resolver o caso antes? Polo menos voulle fastidiar a tarde ao malnacido este. Iso se está na casa. Acabo de chamar ao parador e ali non está. Nalgún sitio se ten que agochar. Un suspiro do inspector foi toda a resposta que recibiu a xente. O que pasa é que sabe que se fala con nós acabará confesando, continuou rosmando. Sexa o que sexa, ninguén parece abrir a porta. Non me extraña, protestou unha voz a través das escaleiras. Terán medo. Venancio, un ancián con traxe de chaqueta e zapatos de vestir, subía os chanzos devagar. Pasaba a man polo pelo con afán. Fixo varias veces ata que a cortinilla decidiu finalmente ficar no lugar axeitado. Cando chegou ao descanso das escaleiras, axustou as mangas e endereitou o corpo. Perdoa, miña compañeira, non pretendíamos molestar. Quero pensar, mais acurtáronme o descanso dominical, replicou apoiándose no pasamans. Un pensa que a policía está para axudar, sabe, non para montar este balbordo. Estamos a traballar, excusouse a xente. Estarán... Xa que o despertamos, poderíamos falar un momentiño sobre a parella que vive neste piso. Xa me imaginaba que, se queda algo de respeto pola tradición e a autoridade, nalgún momento vos presentaríades na súa porta. Os policías cruzaron unha mirada de desconcerto. Entón, que nos pode dicir vostede de Noa e de Roque? Eses. Eu deses non sei nada. Por saber, non sabían ni que se chamaban así. A min non me mesturen con esa xente, que eu son un decente e sempre tiven pouco que confesar. Non tiñan boa relación? Non tiñamos relación ningunha. Se fose noutros tempos, non se toleraría. Mais hoxe en día permíteselles calquera cousa. A que se refire? Ben o sabe vostede. Veña pecado, veña a festa. E nós, os bos cristiáns de sempre, a pagar por eles. Non cree que é algo exagerado? Tampouco é que lle faga mal, interviu Casedo, con certa irritación na voz. Ou tiveron algún problema? Mire, eu xa oín que atoparon un corpo onde o regato. E xa oín de quen se trataba. En canto mo contaron, xa me pareceu a min que se trataba destes dous. Daquela si coñecía vostede a persoa afinada. Supoño que se podería dicir que lle coñecía a cara, sí. E que nos pode contar da relación que tiña co marido? Marido? O vello fixo un aceno que mostraba noxo. Eu xa non son moi defensor das relacións con tanta diferenza de idade. Así é todo, esta era todo pecado. Por riba discutían cada pouco. Oíaos vostede discutir? Oía os berros, sí. Ora ben, nunca me quedei a escoitar o que dicían. Iso deixo-llo eu a algunha outra entremetida. Dixo xesticulando o suficiente para entender que se refería a algunha persoa vivindo no piso superior. Sabe vostede onde podemos atopar o Roque? Non teño nin idea. Mais gustaríame que o fixesen rápido e que o botasen do edificio esta mesma semana, a poder ser. A iso viña eu aquí, a denunciar esta barbarie. Non me gusta nada que se permitan este tipo de inquilinos e gustaríame presentar unha petición para que aquí se faga xustiza. Creo que xa fixeron abondo escándalo. Non digo que teñan que ir todos á cárcere. Non obstante, estaría ben que tivesen a dignidade de deixarnos aos demais vivir tranquilos. Non temos por que ver estas cousas no noso día a día. Vai vostede decidir onde pode ou non vivir a xente, soltou Casedo. Mociña, dixo Venancio con certa xenreira na voz, estou a falar co teu superior. Teña vostede un respeto. Rita ficou coa boca aberta o suficiente tempo como para que Fabio Gandoi detivese a furia que ela se dispuña a soltar. O inspector colocou unha man en alto e facendo un sutil aceno cos ollos indicoulle á súa compañeira que non respondese aquel comentario.
Eu respeto os maiores e a autoridade. O que non respeto é a ranciedade, exclamou a moza mentres apertaba os puños e todo o resto do corpo. A xente, por favor, rogou Gandoi, contrólese. Rita soltou un bufido para logo apartarse deles sentando nas escaleiras que levaban ao apartamento de purificación. Un axente da lei non debería perder as formas desa maneira, comentou secamente o ancián ao tempo que loitaba por agochar o sorriso que se deformaba na comisura da boca. Poida que a miña compañeira perdese as formas, excusou o inspector, mais non lle falta razón. Se ten unha queixa lexítima que facer, pode vostede pasar pola comisaría e alí facer unha denuncia oficial. Doutro xeito, aconsellaríalle que se acostume á evolución da sociedade e aos dereitos universais. Bueno, logo, dixo o vello respondendo ao que oíra como que escoita chover. Eu voume indo que agora xa quedei sen sesta. Polo menos vou aproveitar o día e dar un paseo. Venancio axeitou novamente o peiteado e sacou do peto unha pipa que xa tiña acesa antes de sair do edificio. Os policías ficaron en silencio observando como o ancián marchaba. Vaya vello máis rusmón, non che parece? Dixo Casedo volvendo a petar na porta de Roque Touceiro. Aparte de ser algo anticuado. Non che discuto, mas non amañamos nada molestando aos veciños desta maneira. Supoño que ten razón, inspector, pero é que esas ideas... Aínda hai moita xente coa mente moi cerrada. A ditadura marcounos moito, Rita. E se te envelenas desa maneira por alguén a quen non podedes cambiar, nunca chegarás a cambiar nada no mundo. Non sei, inspector. Non ha ser todo culpa dos que viviron aquela época. É como que lle pasou hoxe pola mañá a xente parra. Un borracho tocalle o cu e o cazurro de Torres incluso se rí. Precisamente, Casedo. Antes, haberá que comezar por cambiarlle a maneira de pensar a Torres, ou... Será máis fácil cambiarlle a él que a este señor. A Torres. Vas aviado. Con ese non se pode nin falar nin rezoar. Unha ten un erro e non se pode nin arrepentir. En canto te nota un pouco vulnerable, o brután ese fai todo o posible por te machacar. E como te has pensado mellorar o mundo se o único que faz é queixarte dos demais? Torres non é perfecto, faltalle moito que aprender. Así é todo, non é o único que ten que aprender, poida que falar e razoar un pouco con xente que opina diferente non lle viñese mal. Pode ser, pero... E se mo permites dicir, cando mirouna ladeando a cabeza e apartando os berros, a ti tampouco. Sei que ás veces son algo crítica, algo... Agora ben, Torres é un imbécil sen remedio. Como que iras, Rita? Eu xa o soltei e quedei máis a gusto, agora ti fai o que vexas. Domingo, 14:11, comisaría. Non me toques o carallo, Casedo. Xa estou farto das túas excusas. Sempre topas algunha xustificación para non asumir os fracasos. Admiro a túa motivación, e só Deus sabe o moito que agradezco que sempre estés disposta a traballar horas de máis. Mais isto, o comisario abaneaba un papel no aire. Isto non é investigar. Comisario, se me permite interromper, Gandoi, cala a boquiña, anda, que ti estabas ali para velo. Ou pensas que son parvo, se non foses quen és... Déixeme explicar a situación, rogou o inspector. Non, xa abonda de excusas. Lisca de aquí, Fabio. O inspector ficou petrificado polo berro de Navaza e non foi capaz de articular palabra. O comisario debeu notar algo na falta de reacción do seu subordinado que, de segundas, faloulle con máis tacto. Vai tomar o aire un pouco, anda, Fabio, mentres teño eu unha charla con esta rapaza. A pesar de que a face de Gandoi mostraba descontento, el non dixo nada, simplemente ollou para a súa compañeira. Que falta lle fai, continuou refungando o comisario, desprendendo certo rencor no ton de voz. Gandoi xirouse de costas a Navaza, pousou unha man sobre o ombreiro de Rita e, tras unha efémera pausa, saiu do despacho. Sinto moito, comisario, repetiu a axente Caseda. Mira, Rita,
Non se trata tanto de cometer unha imprudencia como do feito de que, por ter placa, te consideras xuíz. Este caso chegou en mal momento para min. Non o fagas peor. Non pode ser que saias para investigar e que antes de que volvas á comisaría a min xa me chegaron noticias de que hai un axente en uniforme dando golpes nun edificio residencial. Grazas a Deus, avisoume Venancio a tempo para interceder. Que pensas que teñen que facer todas esas vellas aburridas? Non podo permitir este tipo de publicidade, por Deus. Supónse que temos que protexer os nosos votantes, non acosalos ata que confesen. Ese é o problema, comisario. O tipo non quixo abrir a porta e por iso tiven que petar tanto. E amañache algo? Non, verdade? Tanto me ten o que fagas, Casedo. O que quero é que mentres non se resolva o caso, ninguén oia palabras sobre el. Unha vez resolto xa podes ir falando de xustiza por todo o lugar, pero ata daquela compórtaste, oíchesme. Compórtaste. Ou senón, xa te podes ir esquecendo das oposicións para a inspectora, porque non vai haber examen que poida solucionar o expediente que che abra eu. Non, comisario, por favor, suplicou a rapaza. Nese preciso instante, Torres chamou á porta e introduciu a cabeza no despacho con inseguridade. Desculpe, comisario, se remataron a reunión, a xente Parra máis eu temos información que nos gustaría compartir coa xente Casedo. A ver, entra logo. Se non rematáramos, digamos que agora sí. Que información é esa? Pasamos a maña falando cos habituais dos bares, como nos indicou o inspector Gandoi. Moi ben, é importante respetar a cadea de mando. Ves, Casedo, unha xente que coñece as súas competencias. Sigue logo. Que vos contaron? En xeral, a todos lle soaba a cara, a pesar de que case ninguén recoñecía ter trato coa vítima. O que si confirmamos é que pasaba moito tempo bebendo. Todos os camareiros coñecían a súa personaxe nocturna e, a dicir verdade, parecían todos incomodados pola mesma. A maioría da xente dicía que se insinuaba a calquera con tal de que lle pagasen a copa, do que fose. E logo había moito interesado, riu o comisario. Non, contestou Torres devolvéndolle o sorriso. De feito, a miúdo montábase unha boa lea. Vaya figura. E pensar que teñamos que investigar o asasinato de semellante personaxe. A adición é unha enfermidade, dixo Casedo. Se o que tivese fose cancro, todos están contentos. Sí, xa está outra vez a falar a xusticeira. Sigue, Torres, que máis? Non moito máis, a verdade. Moitos coincidían en que era unha persoa sen teito, que nos últimos meses dormía moito na rúa. Que cabrón, exclamou Rita Casedo, baixo unha mirada de recriminación de Navaza. Touceiro nin o mencionou, tal como falaba parecía que aínda vivían xuntos. A veciña tampouco sabía nada? Preguntou Torres. Nada dixo de seguro. É boa muller e máis é algo complicado falar con ela. Como con todas, engadiu o comisario. A topade é o tipo ese, se cadra foi a vítima a que decidiu dormir na rúa. Se cadra. Mentres Torres ía na procura de Casedo, Parra sentou nunha cadeira onde a mesa que ocupaba Gandoi. Sacou o seu teléfono móvil e dirixiu toda a súa atención cara ao aparello. Como che foi polos bares? Preguntou o inspector. Nos bares? Sí, ben e mal. Non é que descubrísemos gran cousa, aparte... Non che pregunto polo caso, Laura. Como estás ti? Xa che tiña que ter preguntado pola mañá. Grazas, Fabio, estou ben. Seguro? Déixame dicirche que é normal se non estás ben despois dunha agresión. Xa. Se estás ben, mellor. E se queres falalo, pois... Como é estar ben? Dixo Parra cunha bágoa brotándolle do lacrimal. Fago que estou. A verdade é que non me fai graza ningunha ter un compañero que se ri mentras me están a... A bágoa deslizouse pola súa meixela. A agredir, sí, podes dicilo. Xa sei que se pode dicir que a miña integridade física non corría perigo e que, de certo xeito, tatexou a moza mentre se secaba a fazula. Non sei. Invadiron o teu espazo persoal, sen permiso, iso non está ben. Se eu non son unha persoa que se molesta cando alguén tropeza comigo, e máis pola impotencia porque me fai sentir como unha merda. Dame ganas de poñer un saco por riba do uniforme, é ridículo.
Fabio Gandoi escoitou. Non é que me fixese policía por iso, mais, cando estaba na academia, tiña esa inocente idea de que co uniforme ia máis protexida, como que por fin recibía o respeto que merecemos todos. Pero non, dá igual, non serve de moito se o teu compañeiro, o home, non dá exemplo. E agora que? Dende logo que facer como se nada non me serve de moito. Pois nada, a comer con patacas a culpa, a vergoña e a ansiedade. Porque non vexo eu o Navaza ou os seus amiguiños asinando orzamentos para o apoio psicolóxico de ninguén. Sinto moito, Laura. Non é xusto. Non, non o é. Eu, polo menos, que podo defenderme, exclamou con fervor. Imagina como será para unha rapaza máis nova. Teño que admitir, recoñeceu o inspector, que procuro non pensalo. O certo é que cando o meu rapaz estaba a medrar non me parei moito a falar estas cousas con el, mais agora que teño unha neta, entendo a importancia de falar estas cousas cos homes e por riba de todo, cos homes adolescentes, porque se ti non podes sentirte completamente segura, como vai a facer calquera outra muller? Mira que che gusta lamberlle o cu ao comisario. Que dis ti? Estás como unha cabra. Que fixen eu agora? Xa, disimula, estás tola. Xa, como que non lle podías deixar a Parra vir falar co comisario. Non tiñas que recibir ti a gloria. Por riba seguro que todo o traballo o fixo ela, ou polo menos tivo que aguantar os babecos de sempre sen que ti a defendas nin por un momento. Vaya compañeiro de merda. Que saberás ti de compañeiros? Pensas que estás a traballar con Gandoi porque és máis lista que os demais. En realidade, é Gandoi o único que ten a paciencia necesaria para non mandarte a paseo. Iso non é certo. Eu non teño problema máis que contigo. Xa. Por iso, habendo dúas rapazas na comisaría, rara vez vos toca traballar xuntas. Non creo que sexa porque ti defendas moito a túa compañeira, mais ben será porque precisamos repartirnos xa que somos moito licitadas para facer cacheos a outras mulleres, non? Será. Tanto me ten. O que teño claro é que eu non te aturo, así que vamos onde ao inspector e que el nos diga o que facer. Con sorte, non te vexo máis o resto da semana. Inspector, berrou Casedo. Parra e Torres descubriron algo moi interesante. Achegadevos logo aquí. Parece ser que Noa dormía a miúdo na rúa. Como? Iso dixo Susanita e algún outro veciño co que falamos. Todos contaban a mesma historia, que dormía na rúa e que inxería moita droga. Sí, dixo Parra, e todos están seguros de que o que lle pasou foi unha sobredose. Carallo, exclamou Casedo. Saben máis que nós, ou? A verdade é que todo o mundo falaba de oídas, admitiu Parra. É como se Noa non existise e agora que morreu todo o mundo conta a mesma historia como se fose unha lenda. E nos pubs? Os que fomos, nada. Só digo que xa sabemos que ás veces nos chamaban para facerlles marchar. Teñen medo porque, aínda que eles non vendan a droga, si permiten que se venda no seu local, é claro. Xa, non queren coller os dedos. E vos encontrastes o marido? Preguntou Parra. Falamos con outro veciño do edificio, explicou o inspector, e tampouco nos dixo gran cousa. Como se pode vivir sendo tan invisible? Preguntouse Casedo, mentres un calofrío lle atravesa o corpo.